entidade. Xa empezamos un pouco tarde. Bueno, non sei, eu creo que xa algúns aquí xa viñeches a outras actividades. Este é un proxecto, unha iniciativa da Asociación Veciñal Horta Gaiteiras Castros. O nome do proxecto de ciclo ambiental do Somar de Oconza. É unha iniciativa que conta co apoio da Concellería de Medio Ambiente, do Concello da Coruña, de todas as axudas da Concellería de Medio Ambiente. A liña do proxecto, o que centramos, a nosa intención, é facilitar o dar información, sensibilidade, conciencia sobre a problemática dos residuos, da xestión, do consumo, da producción, de como facemos todas esas cousas que teñen que ver co residuos. O que intentamos aportar toda esa cantidad de información, sensibilizar, facer unha actividade cooperativa e participativa na que poder aportar ideas de que podemos facernos polo planeta ou xeracións futuras para intentar cambiar ese modelo. Por que cambiar ese modelo? Bueno, por exemplo, onte, non sei se escoitaxes unha noticia da Consellería de Pesca que dixo que o 60% do pescado que consumimos contén plásticos. Esos plásticos, o 80% provén da terra, o sea, somos nós os que os vertemos. 8 millóns de plásticos están nos océanos, por concreto, falase dun séptimo continente de plásticos no mundo, non? Cousas que as tises sonan moi aterradoras, pero que son certas. Entón, nós o que tentamos é facer pues, unha actividade na que falar diso, na que informar, concienciar, e poñer unhas ideas. Temos a colaboración dos universitarios da UDC Big Bang, que nos axudarán con pequenas microcharlas a darnos esas ideas. E temos aquí un mural que cobre a todas dous mesas, no que con un rotulador vermello e outro verde intentamos poner as ideas que imos captando. Pois, por exemplo, outro día, un litro de aceite pode contaminar 1000 litros de agua. Falamos disso, pero tamén falamos de que o aceite pode ser reciclar. De feito, as mulleres, as colleiteiras, a través da Asociación Arquitectos en Fronteiras, dixo na asociación estos pequenos embudos que, non sei se hai aquí unha botella, bueno, con unha botella esta cousa, perdón, dixo nos pequenos embudos aquí que podes recoller. O feito é que colleres o aceite de residuos da casa, non de vehículos, que ser da casa, ou botades nunha botella de plástico que co embudo vai enxeres e o deixades nos cubos que hai, por exemplo, aquí fora hai un frente do 105 de Santiago. Entón, pues, é unha forma de reciclar e evitar esa contaminación de un litro pode contaminar 1000 litros de agua, non? Unha das cousas. Outra cousa é o tema da separación da basura, da clasificación, non? Como apuntábamos antes, que non é que nos reciclase na casa, pero facemos a clasificación e separamos os residuos para que logo fagase unha boa xestión con eles. Entón, non, neste espazo, tentamos simular o punto limpio, que vedes aquí tres bolsas, o papel, cartón, residuos orgánicos, residuos inorgánicos, e a intención é facer unha pequena actividade que tenta abarcar todos esos aspectos, non? Aquí temos, para facer unha pausa, ou se quedase en calquer momento, produtos de consumo sostible, producción, bueno, de consumo, produtos de comercio xusto, producción sostible, que son, bueno, unhas galletas, té, café e demás, que tedes de todas formas o contido dos ingredientes, por se alguén ten unha intolerancia ou algo, pode consultalo e ver como están feitos ou embalarse, que ten plásticos que falamos outro día que non son plásticos degradables, non? Bueno, unha serie de cousas, entón, tentar, se consumimos algo daqui, pois tiralo no lugar correcto. Tedes unhos vasos que son de papel reciclado, o lóxico sería vir con o seu propio vaso e utilizalo e non producir máis residuos, non? Pero bueno, temos os de papel reciclado. Tedes un rotulador que podíades poñer o nome para non utilizar varios e para tardes e volveres a saber cal é o vosso. Respecto ao espacio, tamén temos aquí tres expositores da pegada que tivemos no Foro Metropolitano, que vienen todos aquí, sobre a pegada ecolóxica. A pegada ecolóxica, sabedes o que falamos outro día, é un cálculo da área ou superficie de terreo que necesitamos para coller todos os recursos que necesitamos e que a área de terreo
canta área de terreno que necesitase para absorber a cantidade de residuos que producimos. Entonces é un dato moi intuitivo, é unha estadística que podes facer logo outra forma, calcular a nosa propia pegada ecolóxica bueno, de modo interactivo. Respecto ao espacio, que queda máis? Bueno, temos aquí unha zona infantil que a idea é que, bueno, dentro do proxecto fixemos estas bolsas que son bolsas que é unha bolsa para cada un de nós, son dunha cooperativa de comercio de xusto de Mombal, de Creative Handicrafts, que las hacen allí na India. A serigrafía é dunha mesa de economía social. A idea cos cativos é pues, facer un debuxo, este é un exemplo, pois dun mar no que prohíbese botar plásticos e basura e no que reciclase, no, é un símbolo de reciclase, por esa idea, no, de que, de feito, os datos din que as previsións de que no 2050, se seguimos este ritmo, teremos máis plástico nos océanos que peces, que peixes. Entón, bueno, é un pouco a idea de transmitir os netos. Que máis? Bueno, temos aquí unha, por temas estadísticos, se podes poner vos o nome, de das persoas que asistiu á actividade. Logo temos unhas encuestas para cando acabemos, que son 6 preguntas moi sinxelas que nos fan pensar en que hemos aprendido, que cosas imos cambiar, se imos cambiar algunha. Eso para final da actividade. E penso que nada máis. Bueno, a lo largo da actividade veredes que sacaremos algunhas fotos, filmaremos, se alguén ten algún conveniente respecto a eso, pode decirlo, porque no, esto é algo voluntario. E que falle agora ou claro, que se o diga cando quera. Creo que nada máis. Vamos, equipos, a empezar das cousas que son máis importantes. Bueno, para ir un pequeno descanso ou eso, para que nada levantar os acolleros que queirades. Nada máis, animar a participación, a falar en calquer momento, interrumpir. Cristina, xa, perdón, Claudia, Cristina está ali. Xa, a falar en mochila ecolóxica, está a ver que paredes, a falar todo o que xa, xa, Ah, os 12:15 sabedes que hoxe é o día sin violencia, o tema da violencia de xénero, e va haber abaixo unha foto colectiva, se queredes participar dela, faremos un descanso e pasamos. Bueno, vamos a empezar un poquinho con un mochila ecolóxica, non? Incluso, y después su utilización también va a provocar determinados residuos, determinados
desechos que al fin y al cabo también se cuentan aquí. Por lo tanto, la mochila ecológica es la cantidad de materiales que utilizamos en la elaboración de un producto, incluyendo también una extracción, una producción, una fabricación, un transporte y la utilización y el fin de vida. Pero claro, ¿cuál es el fin de este concepto? Pues es concienciar a los consumidores no solo del ciclo de vida que nosotros estamos habituados a ver tan solo, porque es el que tenemos más cerca nuestra, más cerca de nosotros. Nosotros lo compramos, lo utilizamos y lo tiramos. No es solo eso, va mucho más allá. Entonces, lo que se intenta es concienciar a esos consumidores, demostrar la cantidad de energía, la cantidad de recursos reales de producción de ya no solo de la materia prima, sino, por ejemplo, un bombón. Un bombón va a necesitar toneladas de caja, o por ejemplo, una camiseta de algodón. Una camiseta de algodón se estima que tiene un peso ecológico de 4.500 kilogramos. 4.500 kilogramos de los cuales se van a tener, podríamos decir, residuos. Todo lo que es la caña del algodón, una planta de algodón casi no tiene ni un kilogramo de algodón. Así que imaginaos la cantidad de plantas de algodón de las cuales se aprovecha una bolita de algodón que es súper pequeña y súper ligera, pues un montón de residuos, tanto de árboles, de plantas, después de la fabricación de la ropa, la limpieza, los tintes, son todos residuos que al final pues se quedan donde están, contaminan aguas, mares, océanos, aguas termales y demás. Este concepto lo introdujo Friedrich Schmidt Bleck, nombre es un poco por él, en su instituto de Wuppertal, en Alemania, y lo estableció como un indicador de la intensidad de material por unidad de servicio, el IMPS. Es diferente de la huella ecológica porque la huella ecológica, como nos explicó Leticia, mide una superficie de impacto. En cambio, este se trata de un método más táctil, más que se pueda sentir, por así decirlo.